Acadamos a través desta loita, unha loita exemplarmente levada a cabo por todos os nosos compañeiros, solidarizándose tanto eles coa xente eventual como os eventuais con eles, para conseguir, sobre todo, contratación, unha contratación estable e de calidade, e acadamos a través desta loita, como dicía, 40 contratos indefinidos, a conversión de 40 contratos indefinidos no primeiro ano de vixencia, 25 agora a asinatura do convenio, e 15 máis cando remate o primeiro ano de vixencia, ademais de revisar anualmente a través dunha comisión de contratación, revisar anualmente as cifras de contratación da empresa e tanto as cifras de eventualidade como as cifras de contratos indefinidos para saber se hai que facer máis contratos eventuais por empresa e máis contratos indefinidos, non? Entón isto é para nós fundamental e moi importante porque ao tempo que conseguimos arrancar das ETTs, do yugo das ETTs, a esa xentiña que estaba con nós, que levaba xa moitos anos con nós traballando, e meténdoa dentro do noso plantel, que é moi importante para eles, para que teñan máis estabilidade no emprego, e saían desa espiral de precariedade, ao tempo nós tamén, como plantel, medramos en número e adquirimos máis forza e máis representatividade, que hoxendía tamén é moi importante de cara a negociar futuros convenios, ter forza diante dunha dirección como a de Denso, que é unha dirección que a verdade é que é moi, moi dura. Logo, en materia de xornada, tamén chegamos a acordos de reducir a xornada laboral anual en 2 días e, sobre todo, acadamos o descanso de 10 minutos, que era para nós fundamental. E logo, en materia salarial, que tamén é un pilar fundamental de todo convenio colectivo e deste non podía ser de outro xeito, metemos un pulo de casi un 13% en 3 anos que nos creemos que xa nos sitúa moi preto de acadar a media do sector na comarca, non? Hai que ter en conta un dato que é moi significativo de como as gastaba aquí ata o de agora a dirección de empresa, que nos últimos 3 anos da nosa actividade a dirección, os 7 directivos que temos aquí na nosa planta, se subiron o salario un 100%. Un 100%. Duplicaron o seu salario en 3 anos. En 3 anos. Entón, sen ter en conta, ademais, os beneficios e a facturación, que en 3 anos, nos últimos 3 anos, por mor da crise, baixaron lixeiramente. Entón, eles, a mensaxe que están lanzando, a través desa suba salarial salvaxe que eles se pegan, tendo en conta que os beneficios e a facturación foron lixeiramente a baixa, están lanzando unha mensaxe de que nos vamos por libre e que vos, os traballadores, se queredes algo, vades a ter que loitar moito e moi duro, porque non volo vamos a dar polas boas. Entón, a dirección de Denso ten que volver, baixaros das nubes onde está e volver a por os pés na terra. Ademais, é unha actitude que estamos mirando en todas as grandes empresas multinacionais, sobre todo na banca, non? Esa actitude de vos estamos pedindo sacrificios, nos está rescatando, vos, a vaca da abundancia, os traballadores, a clase traballadora, os da baixo, nos está rescatando a nós, porque nos facemos malas xestións, e inda por riba nós, collemos os nosos salarios e os subimos salvaxemente. E inda por riba nós, collemos as nosas prexubilacións e son unha barbaridade, con indemnizacións multimillonarias. Entón, esta xente está noutra órbita, xa perderon totalmente a vergoña e hai que coller a través da organización da clase traballadora, a través da loita ben feita e con cabeciña, hai que coller a esa xente e baixalos dese púlpito, desa nube na que están e devolveros a terra. E iso é fundamental, que todos os traballadores do mundo, porque é unha loita global, é unha crise global, algo que eles crearon para transferir a nosa riqueza aos seus petos, é importantísimo que todos os traballadores do mundo, do país, da Galiza, das empresas, en cada empresa se establece unha loita entre eles para que eles se den conta de que estamos organizados e que vamos a por todas, e que vamos a romper dunha vez por todas esa inxustiza que están cargando sobre as nosas costas.